Saúdos e rompemos nos seus dispositivos para dar conta dunha información de última hora espeluznante. A Asociación Cultural Auriense ven de comunicar que o seu meco de Entroido, pendurado o pasado 16 de febreiro na Praza dos Suaves, foi secuestrado. Outra vez. Fontes da organización acusan deste despiadado acto a un grupo paramilitar do propio Concello de Ourense. Exixen a súa vez a súa devolución ou que o Concello volva a poñelo no sitio onde estaba. Os mecos do Entroido son uns bonecos nos que se critica satíricamente a persoas caracterizadas por un comportamento nada exemplar. Este ano, o meco da Asociación Cultural Auriense estaba adicado ao aínda concelleiro de Infraestructuras, propietario dun coche que aparentemente estampouse só contra unha rotonda no barrio da Ponte no pasado mes de xullo. Pola maldita rotonda deuse unha boa hostia co seu BMW. A policía local presentouse na casa dos seus pais e ali estaba o coche cun trozo da varanda contra que se estampara, que protexía a beirarrúa contigua á rotonda, pola que afortunadamente non pasaba ninguén. Os pais do concelleiro dixeron que o pobre non podía falar porque estaba un pouco mareado. E que saiu cos amigos, bebeu un pouco. Pero vamos, que non pasou nada, porque aquí nunca pasa nada.